obsesas das boas temperaturas, deportivistas, anglófilas empedernidas, sureños de toda condición, roxas, monorrenos, lectoras de Rosario Castellanos e máis de Raymond Carver, que naceron un día como hoxe, letraferidos queer, orgullosas portadoras de nomes íntimos, bichonas e Yorkshires, letristas con loureiros, pasaxeiras de avións de papel, profes de inglés con vocacións de poetas, monárquicas despistadas, filósofos lunáticos, comensais de camuflaxe, enganchadas a este ciclo a última hora, vidos dende fora da Coruña, veciñas da Agra do Orzán, amigos e amigas. Benvidos, benvidas a unha cita sensacional nesta programación poética do Concello da Coruña, que reúne cada mes unha voz en galego e outra do resto do mundo. A penúltima por este curso, 17º curso, antes do habitual para un estival, e que reúne dous poetas potentísimos en galego e en lingua inglesa. Ese se cadra o feito de naceren en vilas pequenas, na periferia, alimentou nas poéticas de Simon e Samuel ese trasfondo social, pero que nunca deixa atrás a densidade poética. Ambos os dous viven en lugares pequenos, moi perto das pequenas vilas tamén nas que naceron. Ambos conciben a poesía como unha expresión profundamente oral e escénica e escriben poemas pensados para seren ditos, encarnados nunha voz, respirados. Nos dous, o poema funciona como un acontecemento físico no que, tanto como ao texto, importa o ritmo que fai del un acontecemento expresivo. Un acontecemento, ademais, tremendamente expresivo. Tamén coinciden na exploración da identidade e na identidade de xénero, moi especialmente da masculinidade. Como máscara, representación ou performance, en ambos unha tensión constante entre a exhibición e a vulnerabilidade. Unha performatividade masculina que se revela baixo a máscara, a do inglés fondamente radicada na cultura heterosexual obreira do norte británico, construción dun eu interpretado, modelos, ironía e ridiculización da masculinidade, por veces mesmo tenrura cara á mesma, e o demos dende unha sensibilidade queer que, así e todo, explora na tensión entre o xenuíno e as máscaras que dende todos os flancos se nos impoñen, entre verdade e representación, exposición do corpo, fragilidade e transformación. Ese comparten tamén a prodixiosa capacidade para transformar materiais contemporáneos e aparentemente cotiáns en poesía de grande densidade emocional e simbólica. Fano combinando accesibilidade e complexidade, que rexeiten a erudición, o requintamento, un aparato cultural elitista ou o hermetismo, non lles resta un ápice de complexidade, técnica elaborada ou espesura filosófica. Fano conxugando humor ou autoconciencia escénica. É unha vulnerabilidade profunda que aparece por baixo da voz pública e da teatralidade. Pero vaiamos ao que naceu case 20 anos antes co outro, en 1982, no sur de Galiza, en Mos, aínda que agora resida no Porriño. Samuel Merino é licenciado en Filosofía pola Universidade de Santiago de Compostela e realizou tamén estudos no eido das artes escénicas na Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, concretamente nas especialidades de interpretación, dirección de escena e dramaturxia. Precisamente, nesa formación crucial é que enraiza unha obra que adoita tomar corpo na oralidade dos recitais e en breves presentacións que transitan os camiños do teatro e máis da performance.
De feito, polo seu traballo nesta intersección, recibiu galardóns como o segundo premio Pezas dun teatro do Porvir, Galiza-Portugal, en 2023, xunto coa poeta Silvia Penas. E, máis recentemente, o sétimo premio estatal de Poesía Viva L de Lírica en 2025. Creo que foi a primeira vez en que alguén en galego, non, alguén de Galicia, pois gañou este premio estatal. Que de algún xeito o consagrou como o mellor intérprete de poesía escénica de toda España. Nada disto significa que Merino non teña unha magnífica obra literaria publicada tamén. Entre ela destacan Con esta hoz, con esta fouce, que foi publicado en 2023, Claustro Corda Comensal, tamén de 2023, e Manual de Camuflaxe, do pasado 25, poemario que lle valeu o recoñecimento do 13º Premio Manuel Lueiro Rei de Poesía. Ademais, desde 2021 forma parte de Límites, corpo colectivo transfronteirizo, e dende uns poucos anos menos desenvolve espectáculos poéticos que combinan música, palabra e escena xunto ao artista Lucía Aldao, en Os Nomes Íntimos. Hoxe seguro que nos vai tamén compartir un pouquiño da súa intimidade feita a palabra, así que quede o escenario todo para Samuel Merino. Ola, boa tarde a todas e a todos, a todes. Non adoito ler porque me parece super incómodo estar pendente da palabra escrita e dos vosos ollos, das vosas miradas. Non adoito ler porque cando levanto a mirada cara a vos, logo volver ao papel xa non sei onde estou. Con todo, hoxe traio os poemas escritos porque a ocasión fai que non teña todo o meu xuízo comigo neste momento. Por outra banda, aparte de que é moi raro escoitarme recitar noutro idioma que non sexa o galego, hoxe quería aproveitar que está aquí de grande convidado internacional nestas terras da Coruña, Simon Hermitage, e quero comezar o meu recitado cunha cita de Walking Home, A Poet's Journey. The melancholy comes over me, the dismal misery of not knowing where I am, or perhaps losing any sense of who I am, as if the mist is bringing about evaporation of identity and all the certainties of the self leaching away into the cloud. En galego, perralleiro, porque o traducín eu e non son traductor, diría ser algo así como: o abatemento cae sobre min, a triste miseria de non saber onde estou, ou quizáis de perder calquera sentido do que son, como se a néboa provocase unha evaporación da identidade e todas as certezas do eu se filtrasen cara a nube. Pois así escribo eu. I write this way. Penso nestes poemas con dous extremos atados por un fío. Poema horizontal, corrente de pensamento que vai de min a min. Pero penso neste poema con dous extremos atados por un fío, poema vertical de sangue que vai da boca, o chan. Non hai rama que soporte o peso todo dunha vida, o peso todo do pensamento esvarando pola comisura dos beizos abaixo ata caer por veces na man dereita, facendo da vida unha pociña de palabras. Esta man, unha cunca onde repousa o sangue que recollo que aproveito de entre o beizo e o beizo, esta man berce, onde repousa a palabra sangue antes de tocar o chan. Este poema é, por consecuencia directa, a miña vida pendendo dun fío. Non se sabía nada de min. Coñecíanse apenas algúns díxitos, algún suceso menor, anecdótico, ou que a miña figura velóstrego non atravesaba xa as rúas da cidade soa, escasa e ingobernable, unha, ampla demais e abafante, a outra. Podo comprender que a miña ausencia semellase casual,
mudar a trayectoria, traballar fora, namorar, facer vida lonxe das tormentas e da humidade. Pouco se sabía do que me mantiña un resto de persoa, fora de todo o que eu fora. Non sei aínda se as miñas nais, 3, se viron obrigadas a pronunciar a mentira con algún apuntamento ficcionado, mais penso nunha delas relatándome enteira e satisfeita ás súas amigas, mentras as outras dúas escoitaban, asentían mudas e abaixaban a cabeza. Non se sabía nada de min, nin da miña ausencia. Pero hoxe abro esta porta tan atestada de nomes que non recordo para que entre quen queira e constate que a miña boa dicía a verdade. Eu estaba lonxe, medrando. Abro esta porta, na entrada á esquerda un banco para agardar, digamos, que as paredes encaladas e amarelentas facían xogo coa luz da estancia. Na entrada, o estrondo, un berro, un pranto afogado, o meu, e a cara desencaixada da persoa que eu era. Un corredor principal semellaba non ter fin, quería pensar nun camiño de bosque, os cuartos, os lados, eran salgueiros, enormes todos, choróns. Alguén ría no recanto luminoso dun sofá vermello, cos ollos apuntando o teito, a man apuntando a min. Deste esquema do desastre, destaco hoxe as nubes de fume, un letreiro de prohibido fumar e aquela incapacidade tan miña para baixar o tabaco. Destaco o sono inxectado na coxa dereita e despertar no medio da noite sabéndome insignificante. Destaco deste esquema do desastre o claustro e a corda e ser, sobre todo, ser permanentemente comensal. Ali todo permanecía pechado. As portas, os armarios, os desexos, as bocas, fechadas con dobre volta. Ali era toda unha esquina ateigada de persoas, das que falo hoxe por non me contar eu só, por ser parte de min, deste itinerario pechado nunha circularidade que aborrezo. Ali é hoxe unha parte, outra extensión, un mundo de corpos e aire en lide permanente pola lixeireza, que eu fun un día finxindo prazer, finxindo desexo. Dali, aquí todo permanece intacto, o cheiro a vainilla e feces, as fiestras enreixadas, os cabos agochados, prohibidas as plantas, os ramos de flores e os reloxos, sentar na cama a ler nos repousos, os cigarros. Ali era cárcere e humidade, unha ringleira de mulleres co ollar triste das vacas, mulleres pacendo como vacas, pensando como vacas, mulleres escuálidas como vacas escuálidas, tecendo e destecendo permanentemente a corda que as mantiña atadas á vida. Mulleres como vacas finxindo ser mulleres nun mundo tan de todo valeiro que todas, como a min, quererían esquecer esta historia. Fora había xardíns descoidados nos que tamén as árbores repousaban. Un castiñeiro daba froito todo o ano, compensando a falla de fertilidade ao outro lado das paredes, compensando a morte. Desde ali, escoitábase un río a correr de enchente baleira, o río e nós, que non podíamos correr por non gastármonos. Así, imaginábamos o verán fora como tremíamos de frío dentro. Tamén os nosos corpos levaban enleadas polas de árbores froiteiras, íamos ateigadas de cascallos, como o río invisible, nós tamén nunca vistas, tiñamos no fondo escuro un pouso de lama que enturbaba a nosa beleza. Confiscábanse os reloxos de pulseira, porque ali o tempo era un enfeite e estaba prohibido ser fermosa. Unha paréntese, a nosa presenza entre os confíns daba sentido a un pasado, apuntaba a un porvir para o que non había un comezo e agardaba un final que non acababa de chegar. Estábamos. Ninguén entraba nin saía. Estábamos. Non viñamos de ningures. Íamos cara a un non lugar, se cadra un destino que ninguén adiviñaba. Algo nos falaba do lume fora dos muros. Ardían os montes. Dentro dos muros chovía sempre. Para nós,
O incendio habitaba nas fosas nasais, queimaba as gorxas, arrasaba co seu paso todo dereito a palabra. Falar non estaba prohibido ali, pero ninguén cría en nós. Estou lendo poemas de Claustro Corda Comensal. Bueno, o primeiro que recitei é do primeiro poemario que mencionou Yolanda, con esta hoz, con esta fouce. Este Claustro é un libro de recordos que quixera e preferiría non ter, pero calquera loita coa memoria. Ás veces a memoria é un ben moi prezado, outras veces é un atranco, é un pesadelo. Porén, sigo no claustro, sigo na corda, sigo sendo un comensal. Os comensais son, a parte do que todos coñecemos por un comensal, eu isto non o sabía, cando comecei a escribir este libro, atopeino buscando. Os comensais tamén son microorganismos que viven ás pensas doutros, como pequenísimos parásitos. Pois Claustro fala dunha época na que igual andaba eu por aí de solitaria ou de pequeno parasito do mundo no que me atopaba. Vou ler agora uns poemiñas de Manuel de Camuflaxe, que, como dicía tamén Yolanda na presentación, como que pompa lle puxeche, que pouco boato. Vou ler a dedicatoria porque di que este libro está dedicado a todas as persoas da casa na que comecei a buscarme así. Aquí, no medio e medio da noite, nesta calor animal, hai un poema. O poema ten unha pulsión de avance, de querenza, de fogueira que se nega a morrer. As lapas aluman, non en van, porque o poema insiste. Algo arde aquí ao esmorecer, esa forza do que comeza a esgotarse está fenecendo, algo incomprensible aínda, queima. Imponse sobre a finitude, imponse sobre o límite de, traspasa as barreiras que fai tremer os alicerces do, non pode calar para sempre. Aquí, no medio da noite, nesta vontade animal hai un poema. O poema ten tal necesidade de aquí, tal ansia de aquí, que queda. Non se pode ler nos labios do estertor. Porén, neste mesmo intre, aínda morno, o poema ten algo que dicir. Abrolle a boca. Fala. Non se pode dicir que sexa invisible ou transparente, nin que ao seu través se poidan percibir outros sons, outras texturas distintas a un estado de alerta constante, ou que as imaxes invertidas da retina non falen en verdade dun temor real e, aínda así, aumentado. Hai algo certamente incómodo nesa maneira de estar no mundo. Un cervo azorra unha pata tronzada por un cepo séculos atrás, pide axuda coa urxencia de quen foxe, reclama amor coa violencia de quen odia, quere permanecer, pero desaparece ante a mirada muda doutro cervo. Hai algo certamente incómodo nesa maneira de estar no mundo, mirar e non mudar na mirada, calar e non rebordar de impacto. Cando o mutismo cristaliza no aire, o vento nos ollos é un espello no que observarse. Non se pode dicir que sexa invisible ou transparente, pero se o que nos devolve é a imaxe do terror e que se integra facilmente na paisaxe. Por veces, sucede que se impón sobre a idea da paisaxe a paisaxe mesma. É terrible, é irretratable. Por non haber un punto de fuga ou de encontro, os corpos fanse pequenos na distancia, diminúen no afastamento que por veces impón sobre eles. Esta idea é terrible, é irretratable. Por non haber un punto de fuga ou de encontro, sucede que os corpos adoptan o aspecto informe de todo o que os rodea, e iso é case vivir. Ocorre así co gecko de Madagascar, co insecto pau, coa bolboreta folla seca, co moucho, co camaleón, co cabaliño de mar pigmeo, con algunhas clases de Kenya, e contigo. Viste unha membrana de calixe
que asume, que transporta, que finxe, que non carga, leva en riba cun brillo tan vivente, tan vivaz, que se volve bruma. Por dentro toma corpo no arrastrarse das lombrigas, no interior dos brazos e das pernas, no erguerse, recoñece o decorrer do tempo, na resaca, e mesmo así, resiste, xa hai que querer vivir, resiste, xa hai que amar moito o palpitar da vida para se erixir na inmobilidade ante o temor da terra que hai na trembra e que engole toda a vida en tanto abraza. Non se pode dicir que sexa invisible ou transparente, nin que se dilúa por completo no torrente lacrimóxeno os abriren as presas da dor, ou que o estourar do pranto pasa inadvertido e non vai a máis aló dun intre de fraqueza no que as concas se asolagan. Hai algo certamente desconcertante nesta maneira de estar no mundo. Unha fervenza esburaca o rostro terroso co que se integra na mañá e todo é lama. Moldea unha epiderme na que erixirse pero fracasa e dalle forma a outro corpo no que erguerse pero afonda na face que lle ferve de vergonza na fervenza. Hai algo certamente desconcertante nesta maneira de estar no mundo. Sorrir coas meixelas acendidas de rubor, abrir e non dicir palabra. Cando o mutismo se disolve nun aldraxe, o silencio é un lugar de violencia. Non se pode dicir que sexa invisible ou transparente, pero se o que nos devolve se aproxima ao desespero e que se integra facilmente na loucura. Grazas. Vou beber. Podo pedir un momentinho? Non sei se vistes algunha vez un meme, e que isto, perdón, pero foi moita graza, porque hai un señor que está dando un discurso, máis ou menos así, son menos señor que ese señor. De feito, son bastante máis señora que ese señor. E ten unha botellina de auga, e entón verte auga no vaso, e cando se dá de conta non vertía auga no vaso, vertía auga no pousavasos. Entón, bueno, en fin, que non quise entrar auga para aquí porque víame facendo iso. Un estantiño. Ai, aquí. Estantiño, chamalle a miña boa a un intre. Agarda que vou nun estantiño. Semella que quixese descubrirme sen rematar de dicir, escoitarme dende dentro para lembrarme unha verdade desvelada cunha trampa ou cun agocho. Ser algo máis que outras voces mesturándose coa miña, aínda tendo que cantar un mesmo himno na multitude, para que o meu amor sexa escoitado entre 1.000.000 de amores iguais. Levo as costas a impostura e o xesto banal da maldade, o movimento dos labios conformando unha canción que non me soubo aprender ninguén que quixese, por estar feita para outras bocas. Mírome nun espello o que non se me convocou e o que me devolve ao reflexo non é unha resposta, non me inquire, non é unha pregunta e non me afirma. Non precisa de min máis que unha proba, algo que lle indique nun descoido que hai alguén no outro lado que tamén se está buscando. Semella que estas liñas quixesen dicir que eu son eu, que foron trazadas para dicirme, cando o importante é que se lean, sabendo que eu son eu e son calquera. Falei da miña avoa. Cando levaba 3 anos recitando poemas para a miña avoa, me decatei de que non recitaba ningún para a miña nai, sentime fatal, inda que lles escribira. Entón escribín este poema para Marisé, que hoxe non está aquí. É un pouco como a nai da Pantoja, a miña nai, acompáñame a todos os lados. E o meu pai tamén, pero o meu pai fai máis de chofer. Pero hoxe, como dixeron, que vas o de Yolanda Castaño? E dixenlle, eu, si, vou o de Yolanda Castaño. Díceme, entón xa vas como poeta grande, vai ti solo. Dixeron así. O saír dos teus bruídos, o meu pranto confundiuse co teu pranto para ser un só. Non foi o meu aparecer un anuncio de lumeamento. Se berrei, non gañei unha linguaxe, nin o gañar un nome ese día, se fixo a miña voz máis alta. Ma, non fun nada do que esperabas de min, e debes sabelo. Esta recua que me acompaña bautizoume de outras maneiras, e en ningunha delas fuches quen de adiviñarme e desaparecín diante túa, má.
Hoxe pronúnciome no anonimato dunha lingua que aínda ensaio, e nestas liñas que trazo invoco o teu xeito de bramar para que me atopes. Pode ser que me detectes no olor da roupa, na brancura da infancia, nos rastros de cinza, pola neve. Pode ser que me encontres. Mais debes recordar daquela que nunca houbo nada limpo nos roupeiros, que non ardeu xamais en min desexo algún, e non nevou xamais abondo. Tralo incendio. Ainda enredo noutros decursos, moito deles mudando aquí unha imaxe moi clara, aquí un recordo cosido. Aí atravésame palabras que me dividen e impregnan unha pel que he visto en soños, como un trasunto de vida, como unha flor branca que me arrefría, pero é un sudario. Hai algo que me recorda mentres durmo, que mentres me acalmo reclama, como querendo dicir que ao outro lado da noite existo, só cando alguén me chama. Férvenme os ollos de buscar no escuro, E este é o poema queer. Igual son todos, porque se escribín eu, pero un compañeiro que presentou o libro comigo aquí na Coruña dixeme, pode ser que haxe un poema así moi queer? E dixenlle, está referíndose a un concretamente que sabía perfectamente cal era, pero di así. Entre o meu ventre e o meu ventre, a medio camiño entre a boca e a boca, a distancia exacta que debía percorrer para me atopar, aí mesmo, nesa liña divisoria, comecei a ser noutrora. Bebín daquela da calor que me prendía, que aceptaba como antesala dun incendio, como un preludio ou unha tormenta de verán. Entre costela e costela, a medio camiño entre o pulmón e o pulmón, a distancia exacta que debía percorrer para falarme, aí mesmo, na comparecencia escura do alento, comecei a escurecer comigo. Rastrexei no meu rostro de medo, aprendín de memoria o meu xesto e vin que no fío dos meus labios non podía nomearme sen romperme. O meu nove afogaba o meu nome. Fun sempre un paso atrás de min. Entre o que fun e o que son, os días impuxéronse e empurráronme. Continuo hoxe persevero na andadura, na camiñada lenta e imparable, na idea perversa de ser o que sempre me foi prohibido. Como vou de tempo? Vou ben de tempo? Sí. É que cometín o erro de traer o móvil comigo para controlar a hora, pero que non sei a que hora empecé. Entón, é que sempre hai algo... Isto estáme ben, quero dicir. Eu son moi controlador con todo. Teño que ter todo prevido, todo pensado, todo calculado, todo menos o importante moitas veces, como neste caso. Sempre hai algo que se escapa, é maravilloso. Comecei cedo a camiñar, como a quen di, pasei do berce a verticalidade, sen estados intermedios. Botei a andar o comeza do outono. Quería porme a proba, saberme eu, saber os límites, a forza, e medir a densidade da alegría de non ter indicio algún de ningún perigo. Andaba co asombro de quen anda descubrindo e co denodo de quen anda conquistando un terreo que se expande paso a paso. Andaba, sendo aínda todo andar un coñecer, calculando a luz que entraba nos meus ollos, e o tempo que tardaba en traducila non servía a outra meta que cegarme. Quería porme a proba, mas non souben ata que souben da caída fortuita, que sendo a dor unha palabra tan pequena, non hai corpo abondo grande para cargala. Comecei cedo a camiñar, fun precoz no deambular e na caída, mas non souben o que era o desamparo, ata escoitarme nas vosas bocas, sen refuxio. A velaíña dos bidueiros perpetuouse na adversidade e así tamén nós. Tamén somos noite no contorno dos días, facémonos de sombra na cortiza inmóvil que nos sostén e agardamos que no azar das tebras un facho de luz nos convide a seguir tremendo. A velaíña dos bidueiros perpetuouse na escuridade e así nós. Persistimos no tremor ante a quietude, perseveramos nesta cripta do verbo en bafaradas por saber que na cheira nocturna
existe un intre de tregua e non persecución. Insisto na importancia da noite, insisto no poder da noite, insisto en que é na calor da noite onde se prende unha lapa de voz na que se queima o silencio do día. E vou rematar. Remato co poema primeiro. Aquí, no medio da noite, nesta calor animal hai un poema. O poema comeza coa camuflaxe da presa, coa presa da presa por esluírse no escuro, coa presa do pánico fuxindo de sí. O poema queima no comezo, como a vergonza, comeza vermello, como a vergonza, como o rubor do sangue subindo ata calor da boca rubindo, ata o sabor da boca querendo, ata o valor da boca dicindo amor, para facer o poema. Aquí, neste mesmo estantiño, a presa perde a presa de se perder, perde a presa de se licuar, de se levar polo medo de ser presa da súa propia presa, leal á lei primeira do movimento que afirma que todo o corpo persevera na mesma dirección e velocidade, no mesmo estado de repouso ou fluir uniforme, a non ser que unha forza neta impresa nel lle obrigue a mudar de estado. Así se interrompe, así remata, así. Grazas. Moi ben, e do sur da Galiza imos dar agora un salto ata o norte de Inglaterra, ata West Yorkshire. Ali naceu en 1963 en Huddersfield Simon Armitage. Publicou en 1989 o seu primeiro poemario, Zoom, e axiña se convertería nun dos principais representantes dos New Generation Poets do Reino Unido. Dende entón, tirou do prelo máis dunha dúcia de coleccións poéticas, entre elas Duel e Blossomais. Tamén é letrista e músico, e como tal escribe, grava e actúa coa súa banda musical Lear, e o seu libro Neverwood with Horses recolle por primeira vez as súas letras de cancións. Igualmente novelista e dramaturgo, é autor de 2 novelas, 3 libros de memorias e obras de non ficción, como All Points North, que é de 1999, que foi libro do ano para o Yorkshire Post, e Geek, de 2008, nas que reflicte a súa paixón pola música e a súa relación co seu Yorkshire natal. Na súa faceta de galardoado dramaturgo, compre salientar que a súa peza The Last Days of Troy foi representada no Shakespeare Globe de Londres. El dedicouse tamén á traducción ao inglés moderno de parte da materia de Bretaña, participou como letrista en filmes documentais ou fixo adaptacións dramatizadas da Odisea de Homero. É un locutor habitual, tamén escribe para a televisión e a radio. En ese sentido, presentou a popular serie da BBC Radio, da número 4, The Poet Laureate Has Gone to His Shed. De feito, a súa nova serie de podcast, The Shed, está disponible en plataformas en liña. Simon Armitage é un dos poetas máis prolíficos e recoñecidos do actual panorama da poesía británica e, dende 2019 ata 2029, unha década inteira, foi nomeado pola Raíña de Inglaterra poeta laureado do Reino Unido, un cargo que ostentaron antes ca el grandes nomes da poesía como William Wordsworth, Ted Hughes, xa sabedes, o marido de, cústame chamarlle con pouco de mala baba o marido de, ou Carol Ann Duffy. Entre o resto dos seus múltiples galardóns, cabe engadir que en 1999 foi nomeado Poeta do Milenio do Reino Unido. En 2004 ingresou na Royal Society of Literature e en 2010 recibiu a medalla de Comandante da Orde do Imperio Británico polos seus servizos á poesía. Conta tamén co Premio Ivor Novello pola súa escrita de cancións, o Premio PEN de Traducción Poética, o Premio Lannan de Poesía de 1994,
o Premio de Poesía Keats Shelley do 2010 e a Medalla de Poesía do Hay Festival de 2012. Non está mal. Non lle dá mal. En 2018, Armitage recibiu tamén a Medalla de Ouro da Raíña por toda a súa obra poética. Traducido a moi numerosas linguas, hai que dicir que só hai 2 anos que se editou unha obra de Armitage nun idioma do noso estado, en concreto o castelán. Avión de papel, 2024, Impedimenta. Tras estadías docentes en Princeton e o afamado cargo de profesor de poesía en Oxford entre 2015 e 2019, na actualidade desenvolve este traballo como catedrático de poesía na Universidade de Leeds, en Yorkshire. E tras estas pequenas credenciais, que creo que xa todos e todas estamos desexando escoitar neste agora a Simon Armitage. Hola, gracias Samuel, gracias Yolanda, gracias A Coruña. Growing up, lived in a boot, handmade calfskin fitted dead snug, rolled down tongue so it was open top. Jehovah's Witnesses didn't know where to knock, not 100% waterproof, but good enough. Drank beer over garden wall of ankle cuff, lived in a boot. Lived in a boot, peered through islets like a sailor coming into port, picnicked outside on toe end like it was Castle Hill, salt mark like tide mark around Bath, wouldn't come off, no fucker visited, so what? Lived in a boot. Lived in a boot, pulled laces tight on nights with no moon, kept loaded 12-bore in hollowed out heel, more and more neighbours in slip-ons and brogues, less and less walks, stayed home to keep guard, lived in a boot. Lived in a boot, wore down on one side, started to rock, scuff marks and cracks, polish and dubbing, couldn't be faffed. Toxicariasis from shit from dogs, owners should be shot. Leather went saggy like an old face, nails came through, stitching rotted around welt, insoles went manky, smelt. Didn't do any more, didn't suit, moved out, moved to a hat. Ben, despois dos correspondentes agradecementos, parece bastante afortunado que este repertorio comece cun poema que se titula Ascenso. Eu vivía nunha bota, feita a man de pel de xata, máis cómoda imposible, sen lingüeta, aberta por arriba. Nin os testemunhas de Xehová sabían onde petarme. Non 100% waterproof, pero moi boa. Bebía cervexa na terraza do remate da cana, vivía nunha bota. Vivía nunha bota, axexaba a través dos ollais como un mariñeiro ao chegar ao porto. Facía picnic fora, na punteira, como quen vai de monte. A marca de sal, como a da auga arredor da bañeira, non saía nin a tiros. Nin puta visita tiña, pero é que vivía nunha bota. Vivía nunha bota. As noites en lúa apertaba ben os cordóns. Gardaba un rifle do calibre 12 no oco do tacón. Cada vez máis veciños en mocasíns e estilo Oxford. Cada vez menos paseos. Ficaba na casa a montar garda. Vivía nunha bota. Vivía nunha bota. A sola gastouse por un lado e empezou a ceder. Rabuñaduras e gretas, crema e cepillo. Non podía andar perdendo o tempo. Toxocariase polas cacas de cans. Habría que fusilar os donos. O coiro volveuse flácido como unha cara bella. Notábanse as uñas, as dedas. Apodreceron as costuras. O soleta estaba feita un noxo e fedía. Non daba máis. Non me rendía. Mudeime. Fume vivir un sombreiro. You ready? Killing Time, number 2.
time in the brain cells, sweating like a nail bomb, trouble with a heartbeat, spitting like a Sten gun, cut to the chase, pick up the pace, no such thing as a walkabout fun run, shoot yourself a glance in the chrome in the day room, don't hang about, you're running out of space, son. O tempo nas neuronas suando ata estalar, o teu ritmo cardíaco empeza a colapsar, pilla o ritmo, vai o gran, non veñas con contos de paseiños de relax, mírate no espello da saliña de estar, non perda o tempo, quedas en sitio, rapaz. Red light, stop sign, belly full of road rage, ticket from the fuzz if you dawdle in the slow lane, pull up your socks, get out with the blocks, 12-hour day shift, grafting at the coalface, turning up the gas springs, blood to the boat race, strike with the iron, or you're sleeping in the stone age. Semáforo en vermello, stop no sinal, toda unha enchente de raiva vial, vas no carril lento, índate a multar, anda e pon as pilas, espabila xa, que anda 12 horas atizando no carbón, vai ferver o sangue se lle das caña ao motor, ferro a fondo unha idade de pedra, dormirás como un leirón. Don't dilly-dally all this sleeping in slow lane. Don't hold back till you mouldy old door, sir. Sprint for the line, turn on a dime. Sit tight, hang fire and put you on hold, sir. Too late, snail pace, already sold, sir. Blame it on the kids, but it's you getting old, sir. Segue a Belasvir, vai che refriar o rastro meu, andas nas patacas e acabaras valorento meu, sae, pitando, marcha, fungando, a couga espera sentado, poño ten espera meu, é tarde, agora xa foi, xa está o peixe vendido meu, bota yo culpa aos mozos, pero esti quen vas, vai vello meu. Shortcut, fast track, jollied off, quick save, 4-minute warning, boil yourself an egg, babe. Crack the whip, shoot from the hip. Close shire after Sarah to Redden on knife blade, 24/7 in the brain drain rat race, finger on the pulse, but you better watch your heart rate. Atallo caixa rápida polo súper a correr, quedan só 4 minutos, dá para pôr auga a ferver, dalle renda solta, bota un can no rastro, mete presa, mete o turbo, vas a todo meter esta fuga de cerebros todo día, vai a 100, tes o pulso controlado, pero non miras por el. Cheap thrills, speed kills, pop yourself a pill, mate. Thumb a free ride on amphetamine sulfate, run with the pack, don't look back. Pedal to the floor when you're burning at home straight. Her indoors doesn't want you getting home late, loves in the freezer and dinner's in the dog grate. Distracción barata, presa matas ou a maneira, métete unha pasta e toca anfeta nesta xeira, fai como aos demais, non mires atrás, pisa o pedal se vas ver a compañeira, que lle chegues tarde o que máis lle da xenreira, tes a cea no comedoiro e tes amor na neveira. 10 to the dozen to the grave from the carrycot, bolt like a thoroughbred, talk like a chatterbox, oil the wheels, pick up your heels. Ginseng tea turns out to be Tommy Rot, roots for the future with a handful of liver spots, fuse wire burns in the barrel of a body clock. A fume de carozo dende o Berce ata a Mortalla parece un puro sangue cando falas copeteada, engraxa esa roda, a lixeira boa, ao final o ginseng era toda unha estafa, tende até ao futuro unha man engurrada, o reloxo biolóxico ten a máquina queimada. Cut yourself in half doing life at the sharp end. Meet your own self coming back around the U-bend. Get with the beat, turn up the heat. Sink like a stone by going off the deep end. 50 quid an hour for a top flight shrink said start killing time. It's later than you think, friend. Vive a toda mecha ata que empeces a arder. Tópate contigo cando esteas a volver. Ponte a día, dalle caña, fúndete como pedra onde xa non fagas pé. Unha hora de terapia custa polo menos 100. Empeza a matar o tempo, amigo, non che queda ren. You're beautiful because you're classically trained. I'm ugly because I associate piano wire with strangulation. You're beautiful because you stop to read the cards in newsagents' windows about lost cats and missing dogs. I'm ugly because of what I did to that jellyfish with a lolly stick and a big stone. You're beautiful because for you, politeness is instinctive, not a marketing campaign. I'm ugly because desperation is impossible to hide. Ugly like he is, beautiful like hers, beautiful like Venus, ugly like his, beautiful like she is, ugly like Mars. You're beautiful because you believe in coincidence and the power of thought. I'm ugly because I prove God to be a mathematical improbability.
You're beautiful because you prefer homemade soup to the packet stuff. I'm ugly because once, at a dinner party, I defended the aristocracy and wasn't even drunk. You're beautiful because you can't work the remote control. I'm ugly because of satellite television and 24-hour rolling news. Ugly like he is, beautiful like hers, beautiful like Venus, ugly like his, beautiful like she is, ugly like Mars. You're beautiful because you cry at weddings as well as funerals. I'm ugly because I think of children as another species from a different world. You're beautiful because you look great in any colour, including red. I'm ugly because I think of shopping strictly for the acquisition of material goods. You're beautiful because when you were born, undiscovered planets lined up to peep over the rim of your cradle and lay gifts of gravity and light at your miniature feet. I'm ugly for saying love at first sight is another form of mistaken identity, and that the most human of all responses is to gloat. Ugly like he is, beautiful like hers, beautiful like Venus, ugly like his, beautiful like she is, ugly like Mars. You're beautiful because you've never seen the inside of a car wash. I'm ugly because I always ask for a receipt. You're beautiful for sending a box of shoes to the third world. I'm ugly because I remember the telephone numbers of ex-girlfriends and the year Schubert was born. You're beautiful because you sponsored a parrot in a zoo. I'm ugly because when I sigh, it's like the slow collapse of a circus tent. You're beautiful because you can point at a man in a uniform and laugh. I'm ugly because I was a police informer in a previous life. You're beautiful because you drink a litre of water and eat 5 pieces of fruit a day. I'm ugly for taking the line that a meal without meat is a beautiful woman with one eye. You're beautiful because you don't see love as a competition and you know how to lose. I'm ugly because I kissed the FA Cup, then held it up to the crowd. You're beautiful because you couldn't live in a lighthouse. I'm ugly for making hand shadows in front of the giant lamp, so when they look up, the captains of vessels in distress see the ears of a rabbit, or the eye of a fox, or the legs of a galloping black horse, ugly like he is, beautiful like hers, beautiful like Venus, ugly like his, beautiful like she is, ugly like Mars, ugly like he is, beautiful like hers, beautiful like Venus, ugly like his, beautiful like she is, ugly like Mars. Es fermosa porque estudiaches música clásica. Eu son feo porque asocio cordas de piano a esganamento. Es fermosa porque te paras nos vidros dos quioscos ler os anuncios sobre cans perdidos e gatos extraviados. Eu son feo polo que lle fixen aquela medusa cun pau de piruleta e unha pedra. Es fermosa porque para ti a boa educación é instintiva, non unha campaña de marketing. Eu son feo porque é imposible ocultar a desesperación. Fermosa como a ela, feo como el, fermosa como a Venus, feo como Marte, fermosa da súa banda, feo da súa parte. Es fermosa porque crees na coincidencia e tamén no poder do pensamento. Eu son feo porque probei que Deus era unha improbabilidade matemática. Es fermosa porque prefires a sopa caseira á sopa de sobre. Eu son feo porque unha vez nunha festa defendín a aristocracia e nin siquiera estaba borracho. Es fermosa porque non sabes usar o mando a distancia. Eu son feo por culpa da televisión por cable e os canais de noticias 24 horas. Fermosa como a ela, feo como el, fermosa como a Venus, feo como Marte, fermosa da súa banda, feo da súa parte. Es fermosa porque choras nas bodas, non só nos funerais. Eu son feo porque penso nos nenos como unha especie distinta dun outro mundo. Es fermosa porque che queda ben
calquera cor, incluído o vermello. Eu son feo porque considero que ir de compras se reduce estritamente á adquisición de bens materiais. Es fermosa porque cando naciches, planetas descoñecidos fixeron fila para asomarse ao bordo do teu berce e depositar galanos de gravidade e luz aos teus pés diminutos. Eu son feo por dicir que o amor a primeira vista é outra forma de equivocar identidade e que a máis humana das reaccións é chulearse. Fermosa como a ela, feo como el, fermosa como a Venus, feo como Marte, fermosa da súa banda, feo da súa parte. Es fermosa porque nunca viches o interior dun túnel de lavado. Eu son feo porque sempre pido copia do ticket. Es fermosa por enviar unha caixa de zapatos ao terceiro mundo. Eu son feo porque lembro o número de teléfono de antigas mozas e o ano en que naceu Schubert. Es fermosa porque amadriñaches un loro nun zoo. Eu son feo porque cando suspiro é como o lento esboroar dunha carpa de circo. Fermosa como a ela, feo como el, fermosa como a Venus, feo como Marte, fermosa da súa banda, feo da súa parte. Es fermosa porque podes sinalar cara un home de uniforme e rirte. Eu son feo porque nunha vida anterior fun confidente da policía. Es fermosa porque bebes 1 litro de auga e comes 5 pezas de froita ao día. Eu son feo por opinar que unha comida sen carne é unha muller fermosa pero sin un ollo. Es fermosa porque non ves o amor como unha competición e tes bo perder. Eu son feo porque biquei a copa do rei e logo levantei nante a multitude. Es fermosa por unha pequena margarida no primeiro ollal da túa chaqueta. Eu son feo porque dixen que a muller máis forte do mundo era un culturista con vestido. Es fermosa porque non poderías vivir nun faro. Eu son feo por facer sombras chinescas diante do gran reflector para que cando avisten os capitáns de barcos en apuros vexan as orellas dun coello, o ollo dun raposo ou as patas dun cabalo negro ao galope. Fermosa como a ela, feo como el, fermosa como a Venus, feo como Marte, fermoso da súa banda, feo da súa parte, fermosa como a ela, feo como el, fermosa como a Venus, feo como Marte, fermosa da súa banda, feo da súa parte. This one's Batman. Kid. Batman, big shot, when you gave the order to grow up, then let me loose to wander leeward freely through the wild blue yonder, as you like to say, or ditched me rather in the gutter. Well, I turned the corner. Now I've scotched that he was like a father to me rumour, sacked it, blown the cover on that he was like an elder brother story, let the cat out on that caper with the married woman, how you took her downtown on expenses in the motor. Holy Robin Redbreast nest egg shocker, holy roll me over in the clover. I'm not playing ball boy any longer, Batman. Now I've doffed that off-the-shoulder Sherwood Forest green and scarlet number for a pair of jeans and crew-neck jumper. Now I'm taller, harder, stronger, older. Batman, it makes a marvellous picture. You without a shadow, stewing over chicken giblets in the pressure cooker, next to nothing in the walk-in larder, punching the palm of your hand all winter, you baby. Now I'm the real boy wonder. Batman, campión, cando deches a orde de medrar, soltáchesme ceibo como o vento para vagar polo ancho ceo azul como che gustaba dicir. Ou se cadra, deixáchesme máis ben na estacada. Bueno, mira, pasei páxina. Xa conseguín acalar ese rumor de que era como un pai para min, fora con el, e desenmascarei a historia de que era como un irmán maior. Contei o teu coa muller casada. Como levaches cear ao centro, cargándolle dietas á empresa. Santos morcegos da revelación, santos revolcóns na palleira. Non quero seguir sendo teu recolle pelotas. Batman, cambiei o traxe de sisa verde escarlata, ese verde de bosque de Sherwood, por uns vaqueiros e un xersei de colo redondo. Agora son máis alto, máis duro, máis forte, maior.
Batman é unha escena deliciosa, ti sen a túa sombra, requecendo miudiños de polo na Ola Express, prácticamente nada na despensa, petando puño na palma todo o inverno. Atende, meu rei, agora sí que che son o rapaz maravilla. The shout. We went out into the schoolyard together, me and the boy whose name and face I don't remember. We were testing the range of the human voice. He had to shout for all he was worth. I had to raise an arm from across the divide to signal back that the sound had carried. He called from over the park. I lifted an arm. Out of bounds, he yelled from the end of the road, from the foot of the hill, from beyond the lookout post of Fretwell's farm. I lifted an arm. He vanished from sight, went on to be 20 years dead with a gunshot hole in the roof of his mouth in Western Australia. Boy with the name and face I don't remember, you can stop shouting now. I can still hear you. O berro. Saímos xuntos ao patio do colexio. Eu e o neno cuxo nome e rostro non recordo. Queríamos estudar o alcance da voz humana. El tiña que berrar o máis posible. Eu levantar un brazo ao outro lado da división para indicar que o son chegara. Voceou dende o parque. Levantei o brazo. Mais alá da vila, gritou dende o final da estrada, dende os pés do monte, dende alén do posto de observación da granxa Fredwild. Levantei o brazo. Perdino de vista. E de súpeto levaba 20 anos morto, cun burato de bala no ceo da boca, no oeste de Australia. Neno cuxo nome e rostro non recordo, xa podes parar de berrar, aínda te oio. The spelling. I left a spelling at my father's house, written in small coins on his front step. It said which star I was heading for next, which channel to watch, which button to press. I should have waited, given that spelling a voice, but I was handsome and late. While I was gone, he replied with pebbles and leaves at my gate. But a storm got up from the west, sluicing all meaning and shape. I keep his broken spelling in a tin, tip it out on the cellar floor, hoping a letter or even a word might form. And I am all grief, staring through black space to meet his eyes, trying to read his face. E xa para rematar a mensaxe. Deixei unha mensaxe na casa de meu pai, escrita con moediñas diante da súa porta. Dicía que Estrela era o meu próximo destino, que canle ver, que botón pulsar. Tiña que ter esperado, dito aquela mensaxe de viva voz, pero eu era bo mozo e tiña presa. Mentres estaba fora, el respondeu con pelouros e follas diante da miña cancela. Pero do oeste chegou unha treboada e diluiu toda forma e sentido. Gardo a súa mensaxe rota dentro dunha lata. Emborco anochando o soto, esperando que dea formado unha letra, unha palabra. E son todo pena, mirando cara ao negro espazo para intentar atopar os seus ollos, ler o seu rostro. Moitas gracias. Thank you so much for all the effort you put on coming to A Coruña
to share your wonderful work. Moitas grazas tamén, querido Samuel, por esta memorable sesión e grazas sempre ao Concello da Coruña, ao seu Servizo de Normalización, ao Centro Ágora e ao seu persoal de sala, Fernando e Paula, ao técnico de Lucesón, Xesús e aos responsables do streaming, Leo e Alberto. E na nosa xa ben coñecida alianza coas librarías de barrio, hoxe dende este que nos acolle, precisamente dende Agradorzán, dende onde nos acompaña o Galgo Azul. Grazas, Noelia, por achegarnos os libros de Samuel, eses títulos publicados, e o único título que ten publicado en traducción ao castelán Simon Hermitage, Avións de papel, que tamén teredes o dispor, por si quixesedes que os autores vos estampasen tamén neles algunha dedicatoria. Sexa para iso ou para algún comentario así en petit comité, para bicos ou apertas, os autores aínda vos quedarán aquí o dispor uns minutiños. Vai a iso como agarimo para que é o mellor público do mundo. Grazas sempre pola vosa calidez, a atención tan experta, polo voso apoio e cariño. O último recital deste 17º curso de Poetas de Inversos farase esperar só 2 semaniñas, porque o recital de xuño será xa só en medio mes, xa que cadra o luns 8 de xuño en concreto. Ese día teremos 2 voces fantásticas chegadas dende Lugo, a de Mónica Caldeiro, o rural de Lugo, e por primeira vez dende Costa Rica, cun dos seus nomes, sen dúbida, máis representativos, Luís Chaves. Iso será, como digo, dentro de 15 días, o 8 de xuño, pero a tantón despidámonos aínda de Simon e de Samuel con este entusiasta aplauso.